xa non partían dunha situación idónea, posto que o número de médicos cos que contaba o servizo de urxencias do Hospital do Barbanza impedía cubrir as quendas de 6 profesionais en horario de día e 2 en horario nocturno, polo que se vían obrigados a facer unha media de entre 24 e 36 horas mensuais a maiores. Sen embargo, as recentes oposicións e o concurso de traslados mermaron aínda máis o cadro de facultativos, coa marcha de 5 persoas ás que se suma unha baixa de longa duración. Ata o momento tan só se incorporaron 3 novos médicos, un deles con reducción de xornada. Sabíamos que marchan 5 personas, que onte marcharon as 3 últimas, e veñen 2 e 2 tercios. Digo 2 e 2 tercios porque a outra persona que ven con unha reducción de xornada. A parte de outra persoa que non marcha, pero que en estes momentos non está traballando e que sabemos que vai estar sin traballar un tempo longo, non? E de súpeto empezamos a mañán de hoxe con unha deses turnos sin cubrir. Evidentemente buscaron a solución que a coordinadora suma un turno de 12 horas. Bueno, a coordinadora traballa normalmente polas mañáns, pero o que vemos é que hasta o último momento están presionando a ver que pasa, non? Desas plazas que faltan, se presentou un calendario donde solo deixábanse cubrir a línea dun médico e dunha médica. O resto asumían unha vez máis os compañeiros e compañeiras facendo horas a maiores, vale? Ante o que consideran unha falla de previsión, reclamaron á xerencia que lles ven de confirmar que mañá mesmo está prevista a incorporación de outro médico en urxencias, polo que aínda así estarían cun profesional menos que inicialmente. Nos dicen que mañán a unha persona que ten a plaza aquí se lle dou unha comisión de servicios que se lle denega e ten que vir para aquí. Nos o que denunciamos é que sempre estamos ao límite, hasta o último momento, hasta a persoa que mañán pola noite tocaba estar sola xa estaba hoxe anticipando negativamente. E non podemos estar sufrindo con antelación algo que se sabía, que esas 3 personas marchaban onte, se sabe desde fai un mes. Non podemos, hoxe que as 9 da mañán, aquí falta un. Dende a ampliación das urxencias, os sindicatos estaban a solicitar tanto incremento de persoal como de prazas de hospitalización, posto que a falla de camas en planta impedía o drenaxe das urxencias, chegando a producirse situacións de colapso en momentos puntuais.